Hola, son Domingo Villar, son escritor. Estou, bueno, confinado como vos, eu estou en Madrid botando a terra de menos como sempre, pero se cadra nestes días un pouco máis. Mando vos a todos moitísimo ánimo. Bueno, a lectura é un espacio de refuxo neste tempo, porque os personaxes literarios non cambian, as nosas circunstancias variaron, pero os personaxes siguen sempre inmutables. Eu recomendo A Illa do Tesouro, que é o libro de cabeceira meu. Esta é a edición de Anaya, que a mí me agasallaron cando tiña 11 anos, está publicada 100 anos despois da publicación original de Robert Louis Stevenson, que foi no ano 1873, e dende aquela, pois, tiven pois, moitas máis. Teño cómics editados por Beauprat, teño libros en idiomas distintos, o último este en francés. Invítovos a todos a descubrir con Jim Hawking a aventura do tesouro do Capitán Flint. Vicos e moito ánimo. Adeus.